A Ribeira Sacra cumpriu este sábado co Día Internacional do Cocido ou Cocido Day. O restaurante Os Pendellos foi o lugar en torno ao que distintos profesionais da comunicación, do turismo e da gastronomía se reuniron para dar conta dun bo cocido e o tempo divulgalo ao mundo a través da rede. Foi unha de tantas mesas que fixeron o propio, logrando que o hashtag Cocido Day fora trending topic nacional durante máis de 9 horas, sumou 40 millóns de impactos en Twitter e máis de 2.000 persoas participaron del, segundo os datos da Organización Xeral. Creo que é o cuarto ano este facendo unha tempada de cocido, non? A verdad que sí, que é un dos platos que mellor funcionan. Ten que ser así, además, porque é un plato espectacular. Dentro do sinxelo que é poderlo facer con unha materia prima boa, pois a verdad que a xente responde moi ben. É sorprendente ver como, se desplaza a xente para comer un cocido, non? É dicir, a verdad que mesmo se acompañanos unha mesa que veñen de Vila García, por exemplo, co día que estuvo e todo, e bueno, foi un pouco pois a través das redes e deso que descubren o sitio e bueno, xa sabes coxe pois as opinións que generan as redes e todo isto, pois a verdad que se son boas axudan, non? Capitais como Londres, Madrid, Tenerife e ata a profundidade da Ribeira Sacra gozaron cun prato que non podía caer mellor en tal día de neve. Cocidos para todos os gustos en moitas versións, que no caso deste local se basearon este sábado no tradicional con algún ingrediente novidoso. O gran descubrimento, dende logo, foi a castaña, non? Aí sí se pode dicir que, home, non sei, a mellor alguén corríxeme, teño que calar a boca, pero polo que vemos, sobre todo polos que elaboramos en Vía Romana, que ve moita xente de toda Galicia, moito máis que aquí, pois a verdad que sorprende, foi un descubrimento e unha incorporación moi, moi novedosa, que está tendo un resultado exquisito. Nos antes íbamos a combinábamos ca chiribea, non? Como toque dulce, digamos, un especie de tubérculo a chiribea, non? Como un nabo pero dulce. E a verdad que sustituímolo pola castaña moi, moi gratamente, pero é un produto da zona, un produto local, de castaña na Iciña, e que ten ese produto precocinado, por decir, de unha maneira, cocido xa, que é moi fácil de meter un cociño, non digo a nivel xa de hostelería, senón mesmo na casa, non? Non é un perecedero tampouco, e a verdad que sorprende. Unhas veces facémolo con grelo, outras veces facémolo con repolo, o grelo un poquinho máis laborioso, non? Por escaldalo e eso, pero bueno, a verdad que tendo unha materia prima boa, sea de chantada ou de onde sea, pois a verdad que é a base do cocido, non? Todo comezou coa sopa do cocido para rematar cunha sobremesa propia da tempada, como son as filloas. Regado con tintos e licores da Ribeira Sacra, un día no que o cocido se fixo ritual e punto de encontro para promover a zona e a súa gastronomía, así como o turismo. Entre os comensais do Cocido Day atopamos precisamente a quen traballa neste ámbito. Eres representante de Rutea, contanos un poquinho, creo que é a primeira vez que asistes a este Cocido Day da Ribeira Sacra. Sí, a primeira vez, xa nos convidaron outros anos, pero eso, estábamos facendo rutas e tal, e non pudimos vir. Nada, encantados de que Cris nos invite, de que nos Pendellos nos inviten, e bueno, a ver que tal o pasamos. Contanos un poquinho en que traballades fundamentalmente coa Ribeira Sacra, que tipo de rutas facedes? Nosotros traballamos sobre todo con ruta de senderismo. Facemos, pues, levamos a grupos a coñecer tanto a rutas homologadas, oficiais, como un poquinho rutas da nosa colleita, así rutas que sitios chulos, que nos gustan a nos, pues levamos a xente. Levamos a un tempiño, está funcionando bastante ben a cousa. Algún punto así que visitedes normalmente pola zona de Chantada? Na zona de Chantada visitamos moito pois o Cabo do Mundo, Belesar, está o Sendeiro da Ribeira Sacra, o Sendeiro dos Viños de Belesar, que son zonas preciosas, e a xente que ven encanta, lle queda toda encantada. Non é a mellor a zona máis coñecida de momento, pero a xente que ven encanta, lle queda encantada. Temos unha aplicación móvil na que incluímos un poquinho restaurantes que coñecemos, hai algún aquí por Chantada tamén, sí. O funcionar así no ámbito galego, que sabedes do que se coñece da Ribeira Sacra por aí? Na Ribeira Sacra hai unha cousa que coñece sobre todo o Canón do Sil. A Ribeira Sacra do Miño está un poquinho máis descoñecida, e a xente vai un poquinho catamarán, ve un par de miradores e pensa que xa coñeceu a Ribeira Sacra. Incluso xente de Ourense, de Lugo, pues, ten esa impresión. Un pouco tamén o que queremos nos é dar a coñecer toda a Ribeira Sacra, porque é unha zona preciosa que ten moitísimo, en todos os concellos hai cousas que ver, é unha zona increíble, que veña xente que a coñeza de verdade, digamos.
Compartiron xantar profesionais desta casa, de Onda Cero Radio, de La Voz de Galicia, colaboradores del Progreso, a Televisión de Galicia, xunto coa cocido líder e organizadora deste evento na área de Chantada, a xestora de redes sociais Cristina López. Quen tampouco faltou foi a representación institucional do Consorcio de Turismo na persoa da súa xerente, Alexandra Seara, quen é unha habitual desta cita co cocido. Que medidas estades levando a cabo relacionadas ca gastronomía dentro de todo o conxunto? Bueno, por suposto, para o Consorcio de Turismo o viño é un elemento ineludible e un dos piares en nos que se basa toda, nos que se basa, vamos, toda a promoción turística da zona. E en sí, a maiores con iso, pues estamos a desenvolver experiencias como, por exemplo, as que figuran no programa Regala Ribeira Sacra, que teñen unha parte gastronómica na que damos traballar pois este tipo de menús paseados para os invernos nos cocidos e incluso durante outra época do ano no que o mellor o cocido non entra tan en sí, pois que se traballen pois derivados, non, do cocido, pois non poden ser croquetas, empanadas ou demais que son máis apetecibles con máis temperatura e que nos axudan a promocionar iso sempre maridado cun viño Ribeira Sacra. E despois, bueno, sempre que temos presencia en feiras, en congresos especializados no ido do turismo, sobre todo naqueles con unha vertente máis gastronómica, procuramos levar sempre pois eso, unha representación da nosa comida, non? A gastronomía desempeña un papel fundamental nos destinos turísticos, especialmente en Galicia, polo que a Ribeira Sacra non queda allea o tirón do gastroturismo. Este evento do Cocido Day liga tamén a importancia das redes sociais na dinamización de todas estas zonas. Desde o consorcio, creo que, bueno, ti personalmente te encargas moito de dinamizar. Como é o traballo na rede? Na rede é complexo, non? Complexo. Ainda estábamos, axudámonos de, diramos, de man de persoas como Cris Pereira, que nos, bueno, nos dan aí pequeniños detalles e consellos para facelo mellor. Pero é certo que require de tempo, pero que é indispensable, porque ao nos témolo comprobado, seguramente para algúns pues será mellor Twitter ou Instagram, no noso caso Facebook é a parte que mellor nos funciona e así levamos ahora mismo 10.600 seguidores, é dicir, son 10.600 persoas que todos os días teñen algo relacionado coa Ribeira Sacra na súa páxina, o sea que para difundir a marca temos que telas moi moi presentes e cada vez máis. As redes sociais mudaron o xeito de amosarse o mundo e iso tamén o saben ben dende a empresa máis que Románico, que tamén se achegou ao Cocido Day. Que mellor que acompañar o Románico con un bo cocido no día do cocido, e que mellor que aquí nos Pendellos, non, que é un lugar sempre tan agradable, tan enxebre. Ademais é unha oportunidade un pouco para, bueno, xente que traballa no sector, na comunicación, no turismo, pois que compartan este momento e que divulguen polo mundo, non? Pois exactamente, sírvenos para estar xuntos, para falar de cousas pois que a veces non timos tempo, e sí, para comunicarnos e estender as nosas redes, os nosos intereses e as nosas inquedanzas, e que mellor que apoiar este evento tan fantástico como é o Día do Cocido. É fundamental, non, a presencia nas redes, e ter unha presencia coherente e bueno, pois sempre pendiente delo. A verdade é que para nós funciona moi ben. E, bueno, aproveitando que falamos hoxe contigo e que vides de ter a fin de semana pasada pois un evento que creo que tivo moito éxito, fainos un pequeno balance de como foi. Pois mira, precisamente serve para enlazar ca pregunta anterior, porque precisamente foi algo que só movemos na rede, que prácticamente non se publicitou e que tuvo un alcance increíble, non? Que nos, de feito, non sabíamos, non, a repercusión que podía ter. Sacamos varias cousas claras, non, da experiencia. Unha, que non temos temporada baixa, que o inverno é unha época fantástica para se reunir nun evento destas características, e outra de que temos que darlle continuidade, porque a verdad quedouse moita xente fora e a maior parte dos que viñeron manifestaron o seu desexo de volver. O Cocido 2.0 deu para moitos contactos cara a cara e a través de internet. Nesta exitosa terceira edición tamén colaboraron outras entidades e empresas como a Ruta do Viño ou as firmas locais Castañas Naiciña, Vía Romana e Vinigalicia. Un cocido viral e moi saboroso que sen dúbida servirá para seguir atando lazos e que tamén se celebrou noutros establecementos como o Pazo do Piñeiro. Nos estamos en un cacho, sí.